A proposta multidisciplinar da que parte permite que se poida usar en materias ligadas tanto a ciencias como bioloxía e xeoloxía ou xeografía, como en outras como a lingua e literatura. O noso obxectivo foi crear materiais en lingua galega e tomando como base diferentes unidades paisaxísticas se puidesen impartir diferentes áreas do currículo escolar. O alumnado que se enfronta a Xeoclip poderá, primeiramente, gozar da paisaxe de Galicia, ben a través da grabación de cámara, dos voos de dron ou das panorámicas 360 grados. Agora mesmo os vídeos Xeoclip que estamos facendo lévanos de 5 a 6 horas por minuto final producido. Empregamos imaxes de dron, cámaras de acción que podamos meter na auga, para que tanto nós como os alumnos sexamos creadores de contido útil aos demais e romper así deste xeito as barreiras físicas da aula. Unha liña moi interesante é a relacionada coa accesibilidade destes materiais, xa que fixemos un grupo de traballo con intérpretes de signos para pase niño e los interpretando. Xeoclip permítelles que a través do próximo motiva a aprendizaxe e fomentan o espírito crítico, algo esencial á hora de formar unha futura cidadanía comprometida co mundo que habita.